é o fundador de Sargadelos. Unha persona que está facendo moito pola cultura, parece a mí pola cultura galega. Hai 55 anos ou máis que coñezo a Isaac. De Isaac poderíase falar moito. Eu diría, de Isaac destacaría a súa creatividade, a súa capacidade fundacional, Isaac pintor, Isaac ceramista, Isaac humanista, Isaac, por enriba de todo, galego. Ola, señores, moi boas tardes. Ninguén en todo o mundo pode creer aínda o que está pasando. O ataque masivo aos puntos neurálxicos do seu sistema descolocaron literalmente tanto o goberno como a sociedade. E que ata onte eran, en principio, o país máis seguro e poderoso do mundo. Ás 3 menos 10 da tarde, aquí en Galicia, recibíamos a nova do que parecía ser un tráxico accidente aéreo. Bueno, as guerras, eu non creo que registremos na historia períodos en que non haya habido guerras. Por exemplo, Europa non conoceu un período tan largo de paz como que está disfrutando agora, pero as guerras se desplazaron ao outro lado, se desplazaron donde hai petróleo, porque sabemos, por exemplo, no Irak, o conflito que teñen agora en este momento é que se marchan os norteamericanos de Irak, os norteamericanos e os ingleses, que tamén están metidos aí, pois, indudablemente, os iraquíes se van a ir encima do petróleo e creo que a ONU está servindo para moi pouco. Para algunhas cousas pode que sirva algo, pero para evitar estes conflitos e para ter unha idea clara, así, non? A ONU, en general, está máis ben ao servicio dos intereses norteamericanos. Falar de Isaac Díaz Pardo é para min unha cousa moi grata porque conocíno sendo moi novo, tiña el 15 anos, eu tiña 21, e conocínos ademais en unhas andanzas para aquel tempo extraordinarias, que era cando se facía propaganda do Estatuto de 1936. No taller de meu pai se fixeron todos os carteles, que menos o de meu pai, todos os demais, o que é a realización, incluídos os de Castelao, fixen eu, o que é a realización. As ideas eran de Castelao. Cando era moi mozo, un adolescente de 15 anos, en vísperas do referéndum para o Estatuto de Autonomía de Galicia en 1936, el tomou a valente decisión de facer falar por primeira vez as pedras de Galicia. E o xeito de facerlas falar foi facer a pintada máis grande da historia. Un grafiti na Praza do Obradoiro, ali pintou nas lousas, si o Estatuto de Autonomía, e tivo a inteligencia de subir ao tellado de Rasoi e cunha cámara fotografar, deixar testemunho dese tempo en que as pedras de Galicia dixeron sí. Meu pai foi detido a primeiros de agosto, o final de xulio, o primeiro de agosto, veo un día que a Guardia Civil ali a casa e levaron xa para a cadea. Neste lugar donde nos atopamos agora, nunha das curvas do lugar de Sá, na parroquia de Meixide, aquí xusto debaixo deste castiñeiro, é onde fusilaron a meu avó Camilo Díaz na madrugada do día 14 de agosto de 1936. O asesinato de meu avó Camilo foi verdadeiramente traumático para meu pai Isaac. Eu recordo que na miña infancia na casa non se podía falar deso. Isaac sempre tratou de superar o trauma que lle causara a morte do pai. Por exemplo, cando se inaugurou o aeroporto de Lavacolla,
ainda estou eu de pantalón corto. Esta fotografía me serviu para que meu pai me mercara un pantalón largo, porque era xa unha vergonza. Eu tiña 15 anos aí, coño, claro que meu pai tiña poucos cartos, terri que mercar un pantalón. Agora o fillo costaba moitos cartos, claro. Esta é meu pai no despacho del, na casa da Carretas onde vivíamos últimamente. Por último está esta fotografía antigua en que eu me casei, que é anticuado isto de casarse. Digo porque hoxe non se casa ninguén, non? Isto me dá vergonza ser tan antiguos, non? Pero bueno, que se vai fazer? Eran cosas así, cosas de todos emperefillados. Bueno, esta é unha cousa desas de cando eu facía estas tonterías de andar pintando por aí, o pintamonas.